Bueno, aquí se me ve, sí. Ir empezando na segunda sesión, na parte de pola tarde, para a conferencia da tarde de xestión social do hábitat, contamos con Joana e con Iago, ambos arquitectos pola Escola de Arquitectura da Coruña, e un pouco o que nos van a falar é sobre o monte comunal de Vincios e o traballo que teñen feito. Non? Joana é arquitecta desde o 2012, fixo traballo fora tanto en Brasil como en Italia, na que estivo facendo unha beca de investigación e demais, e actualmente está traballando co estudio de Castroferro, e Iago colabora desde o 2012 en Arquitectura de Galicia, un pouco retratando a realidade que temos de arquitectura aquí en Galicia. Entón, un pouco nos van a contar un proxecto que desenvolveron xuntos sobre o monte comunal de Vincios, como é a realidade dos montes comunais. Vos vamos pasar unha folla para contabilizar asistencia, así que se podedes ir asinando e todo, mellor. Vale, esa vos deixo con eles. Tenemos que agradecer a esta invitación a Arquitecturas en Fronteiras, que ahora é arquitectura, non? Non arquitectos. E o orgullo que supón estar sentado nesta mesa, cantas veces estuvemos no outro lado, con estes invitados de tanto nivel, tanto da semana pasada como as dúas convidadas desta mañá. E comezamos xa. A primeira idea que vamos a contar é o concepto que está alrededor dos montes comunais, que é a idea dos comuns. Tanto a idea de mancomún, no caso dos montes, os procomúns ou ben común, se falamos en termos económicos, é unha idea moi antiga e moi moderna. Aproveitando este esquemiña que fixo Carla, despois, ao final tedes todos os créditos, se queredes consultar toda a información, podedes buscala, explica moi ben que é iso do procomún. É unha idea máis abstracta, bastante abstracta, que é un espazo que non é ni público nin privado. É un ben que é de todos e de ninguén a vez. Eso é a súa fortaleza e o seu punto vulnerable. Para que entendades, ponemos aí catro campos que os podo explicar con exemplos. Estarían os bens materiais, que serían todas esas cousas que son físicas, pero que non están delimitadas por un estado ou unha forma concreta de administración, que sería o aire, que pertence ao aire, porque o aire vai de un estado a outro, sen preguntar, non hai fronteiras para o aire, os fondos marítimos, a biodiversidade, todas esas cousas que forman parte da vida. E logo estarían os que son sociais e culturais, como son as linguas, que non lle pertencen a nadie, pertencen a cada un dos falantes, porque falan como queren, ainda que poden existir academias e cousas, pero realmente as linguas son dos falantes ou as cousas que están vinculados ao corpo, que podíamos falar que o xenoma, que esa clave que forma parte do noso corpo. Porque hai que entender que isto ven da orixe da propia humanidade, onde a humanidade tiña que convivir con un medio moi hostil e tiña que cooperar para xestionar un espazo moi grande. Entón, esas cooperacións son as que xiraron a relación de procomún para a supervivencia da especie. Entón, iso, a contemporaneidade podía levarse, por exemplo, nun como se fai un software que sexa de todos e de ningún ao tempo, que sería o software de código aberto, que está vinculando o que sería un monte comunal ou un software comunal, que de todos e de ningún ao tempo. O sea, un código que está aberto e cada un pode modificarlo e facelo seu. Igual que o aire, que tamén é de todos e de ninguna vez. O máis vulnerable desta idea é que cando se fai visible é cando se pon en perigo. Por exemplo, o aire nótase, o sea, a xente pensa o perigo que resulta o aire cando se contamina. Ata que no século XIX contaminaban tranquilamente, porque hasta que non notaban que iso estaba en perigo, non se visibiliza realmente. Vale, cando íbamos falar durante toda a charla de monte, entón para que teñedes unha idea, unha imaxe na cabeza, non pensedes que é un sinónimo de bosque, porque se falamos de bosque ides pensar directamente nas árbores.
Non é o caso. Cando falamos de monte estamos a falar dun concepto que ven dun uso das terras que se fixeron na sociedade campesiña. Por unha parte estaban todos aqueles terreos que se podían cultivar, eran as zonas cultas, e quedaban, o que quedaba despois, onde non se podía cultivar, as zonas incultas, é o que agora nos chamamos monte. Entón, tanto unha plantación de pinos como unha zona de xesteiras como un pedregal forman parte de todo iso que vamos a falar agora como monte. Imos a falar dun concretamente, que é do monte comunal, xa o dixo Alberto. Hoxe en día, a ver, pasa, a siguiente. Digamos que en ese mapa de Galicia onde o vedes, a mancha verde son todos os montes comunais que existen en Galicia. Son 700.000 hectáreas, ao redor do 23% da superficie de toda a comunidade. Que sexa comunal significa que pertence a todas as persoas que viven no sitio dese monte, non? Imos falar despois máis adiante en concreto do de Vincios, que é donde eu vivo. E simplemente polo feito de que nos vivimos ali, somos propietarios de todo ese monte. As características do monte comunal son que a propiedade son... Estou super nerviosa. Estamos en familia. Sí, estamos en familia. Bueno, as características destas propiedades son as que se chaman as 4 I's. É unha propiedade imprescriptible, é unha propiedade indivisible, o que quere dicir é que nós, os veciños, non podemos comezar a dividir o monte e a repartilo, non. Somos propietarios, pero temos que decidir as cousas en común, porque é unha propiedade repartida entre todos. É inembargable e inalienable, é dicir, que non se pode herdar. Se hoxe somos 2.000, seremos 2.000 os propietarios. Se o día de mañán son 200, pois serán 200. Siguiente. O que vos dicía antes, esa superficie equivale a 700.000 hectáreas, que é un 23% dunha superficie que ao final está funcionando de soporte de unha biodiversidade, e ao final o que resulta é que funciona como corredores ecolóxicos ao longo de toda Galicia. E ademais son soporte de grandes asentamentos prehistóricos. Bravo. Antes de nada, hai que entender que o monte, na estructura tradicional, non era este fondo de paisaxe que temos agora, esta mancha verde que rodea as cidades. O monte formaba parte intrínseca da cultura e da economía especialmente. Pero hai que entender tres partes que había nas culturas tradicionais. Vamos a entender cultura tradicional, simplificando moito, dos anos 50 do século XX cara atrás. O sea, que poden hacer aproximadamente no medievo. Iso foi evolucionando ata que, a partir dos anos 50, a introducción da economía de mercado e diferentes circunstancias levaron á progresiva desaparición e a aparición de outras cousas, digamos, de índole híbrida. Pero que a economía tradicional tiña como tres bases, que era a parroquia, que é a unidade social, onde se marcaba a identidade, que eran todos os vínculos sociais, tendo en conta que naquela época non había os medios de comunicación, o sea, medios de transporte, de comunicación que hai agora, os teus vínculos e de cultura estaba moi na proximidade, o que te podías desplazar andando. E logo había o nexo de unión de todo iso, que era unha rede de sistemas religiosos, pero que a súa vez responde a un posicionamento territorial anterior. O sea, todas as parroquias xeralmente tiñan un asentamento moito anterior, non é unha colonización cristiana. Pertence a unha... Logo foi cristianizado. Entón, aí está a igrexa, e vinculada a esa igrexa hai unha festa, que son como esa entidade que vincula a comunidade de forma parroquial. Logo pasamos a casa como lugar tanto de residencia como de produción, porque tendo en conta que esta xente vivía nunha economía de produción, de subsistencia, non tiña soldo. Todo que seu traballo era para manter a súa propia existencia. Entón, a súa economía estaba basada no policultivo, a cultivar diferentes tipos de especies para facer máis resistente en algún tipo de problema dunha colleita que non fora productiva, pois sempre ter algún tipo de
bueno, dun remanso, sí, esa era a palabra que buscaba. Claro, para iso existen os hórreos, estos espacios de almacenaxe, sempre te a previsión de que vaya un inverno malo ou calquer tipo de problema. E logo estaría que todo isto está vinculado ao espacio do agrogandeiro, que sería, por un lado, os animais e logo a explotación da terra, porque ter tamén en conta a importancia da herdanza, que na sociedade tradicional dividíase os terreos entre os fillos, o que producía uns espacios de traballo moi pequenos, o que xeraba que non habría grandes producións e os beneficios eran menores. E todo isto estaba alrededor a idea do monte, que non estaba intrínsecamente vinculado, porque era, por un lado, era a produción de madeira, as árbores eran cortadas para facer vivendas e utensilios, por outro lado, era a zona de pastos para os animais, e por outro lado, era a produción de sustrato para a alimentación, o sea, o abono dos campos. Entón, ese monte era un monte vivido, estaba usado, estaba moi, digamos... Traballado non, busco outra palabra, pero váleme. Antropizado. E a última categoría xa sería a familia. Tende unha sociedade tradicional, tendese que a familia é un espazo multixeracional, onde conviven varias xeracións, é un espazo claramente patriarcal, marcado pola presencia da religión católica e da tradición católica deste país. E como estructura ordenante de toda esa familia estaba a muller galega. Nun país que fundamentalmente finais do 19 e comenzos do 20 era un país de migrantes. Entón, o que levantou este país fundamentalmente eran mulleres. Eran mulleres que tiñan que cuidar o fogar, que cuidar os fillos e que traballar, porque era unha muller traballadora que tiña, en algúns casos, menos forza que o home, pero tiña que estar moitas máis horas e traballaba moito máis intenso que a maioría dos homens. Entón, estas dúas imaxes anteriores son dunha fotógrafa que nos anos 20 recorreu Galicia, que é esta muller, Matilda Anderson, que mostra un pouco o cambio do rol da muller nesa sociedade tradicional, mudando cara a outro tipo de muller. Unha muller xa que leía, que tiña unha profesión remunerada, claro, porque traballaban de cheo, e que tiña unhas armas diferentes, que non é o seu corpo físico e o seu traballo, senón os libros, e que tanto unha universidade que ten en conta que a maioría das persoas que se matriculan nas universidades son mulleres. Así que, o futuro delas. E, bueno, cambiando de tema, falamos da sociedade tradicional, volvemos un pouco ao monte, tendo en conta que esa idea de monte comunal estaba tan presente no acervo tradicional, como é que a mancha que mostrou antes Joana só marcaba unha parte. Porque hai un proceso de expropiación do monte que ven de moi longo. Tanto por accións individuais de veciños que deciden de forma unilateral cedelo ou vendelo ou donalo derivando en conflictos, ou por incomprensión da administración, neste caso da administración liberal. Estamos falando do mediado do século XIX, cando a desamortización de Madoz promulgou unha lei pola cal consideraba que todos os montes, todos os espazos que non eran estrictamente productivos, que el non veía que non había árbores, decía que iso era improductivo e, por tanto, tiña que expropiarse e venderse. Cousa, clase horror, porque o que sucedía non é que fueran improductivos, é que estaban tan usados que non había nin árbores, porque as árbores eran cortadas, non había nin toxos, porque os toxos traíanse para a produción das familias. Entón, que realmente o monte non estaba abandonado, senón estaba moi gastado. Esa era a diferencia. Entón, en 1855 privatizáronse moitos montes. Posteriormente, chegamos ata a posguerra, onde o réxime fascista determinou que todos os montes comunais non consideraba que esa propiedade non lle interesaba e expropiou todos os montes comunais e deu directamente aos concellos. Polo que desapareceu esos montes comunais do que é o ordenamento administrativo, pero no uso
da poboación e na conciencia da poboación mantíñese. E aquí podemos introducir unha prifa que é a Lei de Montes de 1957, que é o que derivou, ou falamos antes da sociedade tradicional, onde había policultivo, era onde había un monte usado por diferentes usos, gandeiros, de madeira, de outros usos, pasouse a un monte monofuncional. O único que existía era plantar especies de crecemento rápido. Esos fundamentalmente son eucaliptos e piñeiros. Simplemente. O monte era un espacio de produción madeireira. Absolutamente o resto de usos prohibidos. Entón, moitos anos despois, moitas loitas, moitos conflictos, chegamos á transición, as loitas veciñais, os conflictos dos veciños para recuperar o que consideran seu, chegou ata o 1989, onde se promulgou a primeira Lei de Montes Veciñais en Mancomún, que é o réxime administrativo que visibiliza outra vez esa cousa tan ancestral, pero que tanto dificultade logrou poder ter como propia. Imos ir ao caso concreto de Vincios. Vincios pertence ao Concello de Gondomar, está é limítrofe con Vigo. Seguramente se alguén está co proxecto fin de carreira do Campo da Festa, sabrá do que estamos a falar, porque a Fraga pertence a Vincios. Como vos dicía antes, somos 2.000 persoas que vivimos ali, non? Ao redor de 1.000 homes e 1.000 mulleres. Entón, como nos organizamos todos para tomar decisións en común de como xestionar o monte? Pois existe un... Vale. Bueno, tamén se coñecedes a Facultade de Económicas de Pelera do Cubi, seguramente estuvestedes por ali, iso que se ve ao fondo é o monte do que estamos a falar. É o pico máis alto, é o Galiñeiro, e bueno, para que o recoñezades, seguramente alguén o ten na mente de estar ali. Pois como 2.000 veciños xestionan 768 hectáreas de monte comunal. Existe un órgano de goberno formado por unha asamblea e unha xunta reitora onde está un presidente, un secretario, un vicepresidente e os vogais, non? E o tesoureiro. Unha persoa de cada familia pode formar parte de esa asamblea. Antigamente, dicíase que os que tiñan dereito a formar parte dela eran os habitantes das casas con fume. Era así eles como definían a verdadeira formar parte, vivir ali, non? Facían referencia a unha casa con lume, con fume, coa fogueira encendida, iso era o que lles daba o poder de formar parte disto. Este órgano de goberno, cando funciona ben, non imos dicir que todos funcionen ben, pero eles, digamos que presumen de que é altamente democrático, porque se a xunta de reitora non o fai ben, basta con que o 20% da asamblea se poña de acordo, convoque unha asamblea extraordinaria e vote o goberno abaixo. É dicir, non ten que esperar cada 4 anos para rendir contas. Entón, bueno, cando funciona ben, realmente é un modelo a seguir. Vayan aprendendo. No caso de Vincios non pasou nunca, pero eu creo que na túa sí, non? Onde ti vives non pasou que... Sí, unha moción de censura e, bueno, votaron o... Tranquilamente, non pasa nada. Non pasa nada. Vale, pasa. O perfil dos comuneiros de Vincios a día de hoxe pois son 132 homes e 29 mulleres. Aí apuntamos que 11 son por vontade propia. Que quere dicir iso de ser comuneiro por vontade propia? Pois pasa que normalmente quen forma parte disto é o home, entón pasa a ocupar o seu posto a muller cando este morre. Porque pensemos que a media de idade das persoas que forman parte disto está entre os 50 e os 70, e non sei se pasa nas vosas casas, pero aquí a asamblea, cando se reúnes normalmente o domingo pola mañá, e o domingo pola mañá unha muller dunha media de idade de 60 anos normalmente ou vai á misa ou está en casa preparando a comida para a familia que ven a comer, non? Iso é, queremos que o que realmente está pasando e por iso hai unha menor presencia de mulleres, aínda que vai aumentando nos últimos anos. Como entenden eles que é este espazo que xestionan, non?
Eles saben que están a falar dun espacio natural, de que están a falar dun espacio productivo, pero tamén recreativo e de soporte cultural, do que falábamos antes, de todos esos restos prehistóricos que colman o monte. Vale? Como se fai un aproveitamento sostible de todo isto? Pois entendendo a multifuncionalidade destes terreos, non? Dende hai anos, dende que se recuperou, empezou o seu camiño, onde os proxectos que se impulsan, digamos que buscan sempre melloras medioambientais e recuperar a biodiversidade da que falaba Iago antes, de cambiar esas grandes plantacións de eucalipto que son moi perigosas con respecto aos incendios. Os incendios son a maior amenaza que temos hoxe nos montes, entón veremos logo como en maior ou menor medida casi todos os proxectos teñen en conta o perigo do lume e van cara a súa prevención. Por outra parte, claro, todo o que impulsen ten que producir unha rentabilidade de volta para que o ano seguinte se poda seguir invertindo no monte. Buscan que os pasos que van dando fagan que se mellore a calidade de vida aos veciños, porque a repercusión vai máis alá do monte, trascende porque apoian moitísimas iniciativas, están detrás de, por exemplo, pois cando os nenos fan actividades extraescolares e teñen que ir á piscina municipal, ese transporte está subvencionado pola Comunidade de Montes, no caso de Vincios, o comedor do colexio está subvencionado por eles, hai asociacións deportivas nos que se necesitan equipación, pois tamén están aí. Entón, digamos que en moitas fases da nosa vida, eles están detrás, eles e o monte está detrás como apoiando e facendo que a nosa vida sea mellor. Por outra banda, importantísimo o papel que xogan na dinamización da economía local. A veces simplemente como terreo de oportunidade, logo verédelo. Vale? Entón, vamos a ver unha serie de proxectos. Contalo ti. Vale. Aquí vamos a ver como o que estábamos falando antes de como ese monte multifuncional que pasaban moitas cousas, que estaba moi vivido, estaba moi usado, durante un período de uns moitos anos monofuncionalizouse exclusivamente a produción de madeira e logo vamos a ver como se recupera. Un dos proxectos para recuperar esa multifuncionalidade é volver a utilizar os montes como espazo para alimentación de gando. E aquí temos 40 hectáreas cedidas a gandeiros para alimentación e cría de vacas. De tenreira galega, ese. 100%. E outro proxecto que ten moito interese é como un eucaliptal como este, que sabedes que os eucaliptos son unha especie de crecemento moi rápido e que o que fai é absorber moitísima auga en moi pouco tempo e deixando os terreos todos con moi baixa calidade. Entón, onde crece un eucalipto só nace matorral, que son as especies máis resistentes e que poden crecer con menor soporte nutritivo do chan. Entón, temos un espazo como este, que dedicado a eucaliptos, que a través dun proxecto, coa intervención da universidade, porque tendo en conta, como mostrou no plano de antes, que estamos ao lado do Cubi, o sea, ter un lugar de pensamento que debería ser unha universidade ao lado dun espazo tan grande e con xente tan activista e activada en estos temas, ten que xerar unha confluencia e unhas sinerxias. Estas sinerxias son isto, é un proceso de, a través de algas, recuperar un chan destrozadísimo polos eucaliptos para recuperalo como un pasto. Entón, aquí vemos como están as algas dispostas sobre o terreo, logo mistúrase todo iso, pasado un tempo, empece a crecer todo ese pasto, dándolle unha imaxe así, un toque bucólico así de renda, vemos aquí, e logo sabemos como os animais invaden o espazo, volve ese monte a recuperar a condición de multifuncional que tiña antes, tanto coas ovellas, como coa tenreira, como outros proxectos, como son 85 hectáreas cedidas ao Banco de Terras para o pasto de cabras, que as cabras, ademais de ser un animal que se pode consumir, favorece o manter controlado a maleza. E todo iso prevén a propagación de incendios. Ou unha cesión a unha asociación
de cabalos que, igual que as cabras, manteñen controlada toda a maleza e permiten crear unha imaxe moi interesante de ver os cabalos ceibos polo monte, como a imaxe ancestral de como era un monte antes. Sí. Nada, o único que che faltou dicir foi que ao final ese pasto que está funcionando é de cortafogos. O sea, completamente aí agora sabemos que de aí para arriba se ven o lume non vai poder pasar, porque antes, pois, os eucaliptos son prácticamente como a gasolina, entón agora, pois non chegan a un pasto e aí pararía, non? É interesante tamén, dicíalle a Iago antes, que ese feito de que agora teñamos as ovellas e as cabras no monte funciona como atractivo, porque nunha búsqueda estúpida que fixen onte en Instagram de que amosa a xente cando sube ao monte. Pois en Monte Galiñeiro e un montón de veces aparecían as ovellas. Entón, bueno, parece que funciona porque detrás de todo isto está sempre a idea de que canta máis xente vai ao monte, mellor será. Vale, o seguinte proxecto, pois, ten que ver co cultivo de cogomelos. A través dunha subvención, varios montes da zona do Valmiñor empezaron con esta idea de plantar cogomelos no monte, non? O que se facía era un proceso de micorrización que ao final é pôr en contacto o fungo coas raíces neste caso de piñeiros. Hai que esperar un par de anos a ver se entenden, e se todo vai ben, o que temos é unha planta de piñeiro e un fungo traballando, digamos, en equipo, mellorando a calidade dos dous e obtendo, bueno, pois, neste caso creo que se plantaron níscalos e boletus. Que pasou? Que cando deron os seus froitos, a primeira idea foi, bueno, pois, todo o mundo pode subir e coller as setas. Que pasa? Que hai que colleras dun xeito, porque senón podese chegar a estropear a plantación, non? Entón, seguinte, resulta que un día uns rapaces que teñen unha empresa que se chama Resetea, que veñen da universidade tamén, interesáronse e o que se lle propuxo foi que, bueno, este é o proxecto máis famoso que teñen, é un kit de autocultivo onde con restos de pozos de café crecen as setas, non? Entonces pensamos, por que non un equipo de xente nova, onde había creo que un enxeñeiro agroforestal, logo hai outro que estudiou económicas e hai un diseñador gráfico tamén, porque eles non poden impulsar algo a través da comunidade de montes e a través das súas setas. Entón, naceu a súa proposta para o monte comunal de Vincios. Que papel xoga aquí a comunidade? Dille, moi ben, ti podes facer uso das nosas plantacións, pero o interesante é que crees postos de traballo, que sea xente de aquí a que traballe ali, e ademais que asociado ao teu produto de setas ou de castañas este sempre de fondo o monte, o galiñeiro, é dicir, que a través delas se le revalorice esa imaxe, esa marca que temos que é a do monte galiñeiro. E, bueno, isto está en proceso, pero o que dicía antes Iago tamén, que é moi interesante que xente nova entre con ideas novas e que sepa sacarlle partido a todo ese potencial. Por tanto, o monte como lugar de oportunidade. Outro proxecto, este tamén se levou a cabo coa Universidade de Vigo, había unha empresa tamén, Maderas Nobles de la Sierra del Segura, decidiron que iban de novo a eliminar unha zona de eucaliptos e que querían pôr a proba a extensión máis biodiversa con fins productivos dos montes galegos, non? É dicir, plantaron castiñeiros, carballos, cerdeiras, nogueiras, freixos, loureiros, acibros, fixeron un grandísimo estudio para ver como todo iso podían traballar xuntos e como podía crecer. Iso foi adiante, tuvo maravillosos resultados. Entón, a día de hoxe, calquera pode entrar na web de Maderas Nobles de la Sierra del Segura e comprar 5 castaños que se cultivan no Monte de Vincios. Outra vez, a proximidade coa universidade levounos a que formásemos parte dun proxecto europeo
onde 5 países estudiaban como a día de hoxe as cidades se podían encamiñar cara modos máis sustentables de aprovisionamento de alimentos. Entón, foi realmente ilusionante ver como o holandés de camisa de cuadros, o da dereita, vamos a dicir, oriental, non sei dicirlle de onde era, o da Cámara é o director de un grupo de investigación da universidade, o do medio é o presidente da Comunidade de Montes, o detrás é un rapaz de Italia e o outro de Zúrich. Estaban en Vincios intentando entender como todo ese monte se xestionaba daquela maneira, non? Había 4 puntos nos que eles, digamos, facían os seus estudos, pero sobre todo nos no que éramos o punto fuerte era no uso multifuncional das terras. Ben, todo isto o mundo Happy Flower. Ahora vamos ao duro. Que non, digamos, ordenación de territorio. O que sucede cando certos poderes teñen intereses en levar grandes superficies a cidades, o espacio máis atractivo que aparece, sempre, digamos, que son un pouco como cabras, porque tiran ao monte. Entón, se aparece un polígono industrial, o primeiro espazo de interese é mandalo ao monte. Se aparece un campo de fútbol ou un campo de golf, mandan ao monte. E se aparece un centro comercial, mandan ao monte. Neste caso, temos de fondo o que sería Cidade Deportiva do Celta, que a mandaron aí, porque é moi atractivo. Neste caso, non é exactamente ese caso, pero outros casos é que é unha única parcela onde só tes que xestionar unha vez a cesión, a compra ou alugueiro de terras. Xeralmente ten un precio moi económico porque en un plan xeral non clasifican nunca un modo. Entón é máis fácil facerse con terras baratas. Entón os comentaremos. Montes son literalmente outro espazo. Como lo podemos ver aquí, dun Real de Vigo que designaba unha parte do Monte Comunal de Cabral como espazo de comercial e, por tanto, un lugar que se designaba para poñer un centro comercial. E como falamos antes, os comunais non se percibe hasta que se poñen en perigo de moito ese monte que paseaba, había tiñas de unha parte da tua paisaxe, a tua memoria, iba a convertirse nun cacharro destos que lle gustan tanto, un mall americano destes. Despertou algo e moita xente que non era consciente do que. Entón apareceu un impulso. Ese impulso que moita xente prácticamente leva a moita xente a facerse comuneiro e activo, porque todo isto levase a como o que quere facer con ese monte, que
conta de que este proceso acabaría nun xuicio. É dicir, eles estaban totalmente en contra, pero o día de mañá o que ten que realmente que prevalece, se o uso que estamos a facer do monte agora nós ou a enerxía eólica, vai ser un xuiz. Entonces, encamiñáronse tamén a digamos, a potenciar proxectos que lles pudesen, que lles poderan axudar no día de mañá. E foi aí, seguinte, estupendo. Como non dixo, non o sei. En principio, era unha cousa que tampouco pensamos, bueno, sí, hai que facer unha páxina web, ten todo o sentido do mundo, porque con iso pois chegamos lonxe, podemos contar todo o que estades a facer, podemos dar a entender a carga de cousas que forman parte do monte. Pero, bueno, estaba aí como na idea na cabeza, pero sen máis, non? E coincidimos non sei, nese verán, no Algalab, non sei se o coñecedes, é un espazo de Valadares, con un proxecto de unha rapaza polaca, Ágata. Ela estivera nesa zona, en Valadares, gravando testimonios de xente que vivira... Sí, bueno, ela chamoulle mapa subxetivo de Valadares, o que ía era recollendo testimonios de persoas, as gravaba, cada un dos cadradiños pois é unha temática, entonces ti podes facer clic e escoitar o que che dicían, non? Entón aí fíxonos a nosa cabeza clic e dixemos, exacto, é sobre un mapa sobre o que se ten que contar a realidade do Monte de Vincios. Aí interesámonos como arquitectos por construir unha web. Seguinte. E apareceu o proxecto Cartografías Sensibles. Non apareceu o logo xa así de primeiras, non apareceu o nome así de primeiras, pero de petroglifos, de mámoas, de arte rupestre, perdón, de muiños, de pontes, de igrexas, de todo, tiña que de alguna maneira ter cabida nunha lectura da paisaxe da vida do monte. Non sabíamos aínda como, tiñamos traballos de xente que tiña no seu caixón olvidado, tiñamos o que nos contaban as nosas aboas, tiñamos libros editados, traballos propios que eu fixera cando era pequena de recopilación de lendas, un montón de fanáticos do Galiñeiro, realmente hai xente verdadeiramente enamorada dese monte. Entonces a cuestión era, que facemos con todo iso? Entón empezaron a aparecer excels, listas interminables, contactos, correos, falar pa aquí e pa lá. E entendimos tamén desde o primeiro momento que non o podíamos facer sós, aínda que nuns primeiros inicios incluso fixéramos unha cartografía propia, moito de arquitecto, non vou facer a miña cartografía propia, coas miñas capas propias, os sombreados, tal. Pero non, chega un momento en que tens que falar con programadores e tens que falar seguramente pois cun diseñador gráfico, non? E aí é onde ves que te enriqueces, porque foi un paso adiante nunha idea que só era unha amálgama de cousas, de repente falas co diseñador gráfico e a través del chegas ao nome, entón parece que vas centrando a xogada e despois buscas, claro, buscamos uns programadores informáticos onde un era artista e outro era antropólogo, iso tamén nos interesaba, non queríamos o programador de perfil de informático, non, queríamos os programadores guais, entón encontramos un que un era antropólogo e outro era informático. Sí, daí. Entón, a ferramenta que empregamos índonos ao noso propio armario de recursos sería o mapa. Algo tan simple como unha cosa que está todo o mundo familiarizado que é unha ortofoto de Google. Simple e llano. Sen unha cartografía podría ter un interés expresivo pola nosa parte, pero tínhamos que chegar a todas as xeracións, tanto unha xeración que non ten nin idea da representación abstracta que supón a línea de cota, como unha xeración que coñece ese monte, pero tampouco está acostumada moito a esa representación abstracta. Entón, tínhamos algo que sea moi inmediato, unha imaxe. Entón, tiñamos a
Sí, sí. No, porque te acordas cando lle enseñamos o proxecto sí. de Ágata ao diseñador gráfico, ese que vos enseñamos aí, digo aquilo, todas aquelas líneas en negro, e dixo, pero así non podemos traballar. E nos en realidad Choraron estábamos... os ollos. Sí, chorabanllos, pero na nosa mente pensábamos, porque claro, viñamos da escola, levábamos anos e anos e anos facendo lecturas deses tipo de planos, e parecía que podía ser, que podía, non estaba claro, pero parecía que podía ser. El dixo, non, isto non pode ser, isto é ilexible para Ten calquera que chegar persona. a todo o mundo. O que chega é unha ferramenta que ten todo o mundo, que é unha simple ortofoto de Google. Entón aparece o fondo, que sería a ortofoto, e logo nos que incorporamos, que son as capas, como de toda a vida, como AutoCAD, sabes? As capas. E nosas capas son as que van a ordenar toda esa amalgama que tiñamos de todo ese traballo que viña de antes. Entón ordenamos alrededor de 4 capas que llevan tanto peso a unha cousa que estaría nun catálogo de patrimonio, como sería un arte. Por eso que estaría tal. Pero ten un lugar. Todas as lendas tiñan un sitio, un camiño por onde se pasaba, unha relación territorial. Entón, todas esas lendas teñen unha chincheta. Podes marcar e dir, aquí sucedeu isto ou parte da historia está neste lugar. Entón, era como nos ir percorrendo o territorio e notábamos como había diferentes capas e cada punto tiña unha densidade diferente desas capas. Entón, agora vamos a contar un pouco que consiste cada unha desas capas. Claro, pensade sempre no momento en que, o que vos dicía antes, que eles queren contarlle no día de mañán a un xuiz, pensade nese momento, non? Que non é só o que soplo vento ali arriba, é que está pasando todo isto. Entón... non, as actividades contalas. Sí, bueno, pero se queres podes interrumpirme. Por un lado, teñemos a capa de actividades. Consideramos que todas esas cousas que o monte forma parte de todo ese mundo que fai que se mova a xente. O sea, que se activa? Que pasa nese monte? Pasa algo? Ese algo pode ser dende algo tan sinxelo como un claro dun bosque que sexa un espazo público, bueno, público non é, non ten propiedade pública, pero é colectivo. Se a xente sube ali, vai unha tarde, come tranquilamente e desfruta dese espazo sen nada máis. É algo tan simple como iso, como abrir un espazo, singularizarlo, poñer unha fonte, un punto de auga e disfrutalo. Ou algo máis vinculado á actividade, como serían todas as rutas senderistas que pasan polo Gañeiro e por esa zona. Tendo en conta que é un monte que chega aos 720 metros, ten unhas vistas habría outras actividades como sean ese monte, como son a escalada, percorridos de outro tipo, ou en todo ese espazo. E logo introducimos outra capa, que sería a capa da comunidade. Que actividades realízanse nesta parroquia xa, porque é un ámbito moi amplo, que aglutinan xente, que fai que se faga comunidade, que se xunte xente. Pois por unha capa moi importante sería a capa da música. Que tipo de música, que son se escoitan, que grupos, como se xunta a xente. Neste caso temos o coro tradicional dos Cantares do Brión, que por unha banda fai que toda esa xente se xunte, que recupere moito do folclore, un folclore galego en xeral, pero tamén folclore vinculado a cousas que pasan na parroquia. Iso é unha cousa como moi próxima. Ademais, o propio nome fai referencia, como xa veremos, a unha parte do propio Gañeiro. Un nun galpón estes que se xuntan e tocan versións de Sinistro Total como este caso. Pero tanto de Sinistro Total como que falan da vida da veciña. Efectivamente. Tamén temos... Porque aí está interesante. Tamén eles falan do veciño que subía co tractor, vaiche virar o tractor, bueno. Etcétera. Isto tamén era meu, non?
Veña, vamos seguir. Entón, outra capa máis, o sea, a terceira capa sería a capa do patrimonio. O que falamos antes, todo o que sería, que tradicionalmente tendríamos como catálogo de cousas que teñen valor, que son matéricas, están ali, ocupan un espazo, entón hai que recoñecelas. E sería os clásicos, os pazos, igrexas, todo isto moi señorial. Pero tamén algo moi sinxelo, como sería un muiño. Un muiño, todas as parroquias tiñen o espazo para moer, porque hai que ter en conta que o muiño, además de ter unha arquitectura, ten unha gran carga emocional, porque tendo en conta que moita da poboación iba ali, pasaba as horas, e cando pasabas esas horas, pois producíanse cousas. Contábase contos, coñecías a xente, había namoramentos, conflictos. Tiña moita densidade de capas. Por exemplo, nesta podemos ver como a boa dun das persoas que nos axudou a desenvolver esta web conta o que lle sucedía neste muiño. Podes entrar na web, que non... E outra capa, o sea, a mesma capa, pero falando de patrimonios que non son tan visibles, porque unha pedra con unhas marcas poder non ter, pero cando te das conta que esa é un petroglifo dos máis importantes que existen na comunidade e que este ali a disposición de absolutamente todo o mundo, que non hai que pagar a entrada, ti podes entrar, é como dicir, las meninas, pero nunha pedra. E tela, absolutamente, pode entrar todo o mundo, facer o que lle queira, por sorte non lle fixo nada, está ali para a disposición de todo o mundo. Vale, algo que creo que tiñamos que explicar e que se nos pasou é que unha das premisas de como funciona esta página web é que todo o que contamos ten que ter unha xeolocalización, como vedes, ten que ter unha fotografía, porque ten que contarse a través da mirada, e ten que ter unha pequena descripción. Iso, digamos, que é o común de calquera página web. O que pasa é que se nos queríamos profundizar, tiñamos que incluir o formato de vídeo, como esa persoa que fala de como traballaba no muiño, que iso foi moi interesante porque o seu neto gravouna sen que ela fora consciente, non sabemos por qué, pero non lle dixo nada, puso o teléfono e tipo tierra hostil. Empezou a facer falar a súa avoa e cando o tivo montou, non pusolle música, créditos e non lo mandou. Despois, outra cousa da que nos facilitáramos tamén foi das grabacións en audio. Había cousas que non facía falta gravalas co vídeo, como, por exemplo, nos muiños, nas pontes, o que facíamos era gravar os audios da auga que pasaba, entón ti cando consultas a de, non sei, a foto, como non había que hospedábamos animais, entón ao principio foi moi curioso porque creímos que estaba como a cousa máis acotada, non? Falábamos con xente, íbamos contando, sí, as pedras, ali prácticamente cada pedra ten un nome, ten unha historia detrás, hai lendas, hai covas, todos máis ou menos coñecíamos as covas, pero de repente das con unha persoa que sabe identificar sobre o mapa 8 hábitats de especial protección, que che sabe dicir cales son as plantas que hai ali, que che dá fotos, que che dá bibliografía. Isto estábamos como a un mes de ter a web a entrega, e de repente os contidos creceron de maneira totalmente exponencial, pero non podíamos deixar atrás unha xeolocalización dun bosque de ribeira, dunha carrasqueira seca europea. O sea, estamos a falar de cousas de que realmente non tiñamos nin idea. Nos, o que simplemente tiñamos que facer era canalizar moi ben toda aquela sabiduría de tanta xente e metela aquí, por suposto, logo revisións, bueno, quero dicir, a nosa aportación é facer de transmisores, porque quen sabe de carrasqueira húmida europea é Afonso, e será sempre el, non? Vale, seguinte. Claro, esta é unha cova espectacular que está na parte como máis alta, entón o que fixemos foi, axudarnos do traballo de un grupo de espeleólogos
que eles xa previamente tiñan feito todo este traballo de representación e que directamente nos volcaron todo o que tiñan e con eles fixemos toda esta catalogación. E ademais, non só ten interés pola propia cova, senón que se agocha nela unha lenda de unha vecha a que os pastores lle tiñan medo porque en teoría saía era como unha serpe que lle comía ahogando, non? Entonces, pois tamén facemos referencia a esa interrelación de capas que hai, é dicir, isto non só é unha pedra, tamén aquí vivía hai unha lenda e todavía vive, non, esa lenda. Seguinte. Nada, que vos falaba da catalogación de todas esas plantas e de todos os hábitats, gracias a esta persoa, unha única persoa, vale? E logo, a categoría que creo que máis feliz nos fixo foi ao que chamamos patrimonio inmaterial, que agora, claro, ahora todo parece moi sinxelo, claro, chamase patrimonio inmaterial, como se vai chamar? Pero claro, antes de enfrentarnos a isto non tiñamos nen idea de como chamarlle a contos, cancións, lendas, porque incluso se atreveu a ilustrar as lenterial e a cousas que nos íbamos atopando. Para min foi moi reconfortante porque pois esta lenda non sei se foi esta, da garza ou foi outra, pero cando eu era pequena e estaba no colexio, os meus profesores me mandaban a falar coa miña avoa para que ela me falara da garza. Entón, encontrei libros que tiñan publicado o meu traballo de cando eu tiña 8 anos e que 20 anos despois, non tantos, pero casi 20 anos despois, eu estaba volcando nunha web e gravando unha serie de audios e ilustrando con Iago e facendo fotos do mesmo, non? Que dicía a lenda da garza da noite? Pois dicía que cando nos tempos da fame, din eles, a xente podía pasar que unha mañá ti te despertaras e tiveras peixe na porta da casa, porque fora ela, a garza, a encargada de ir voando ata o mar, pescar e traer o peixe a casa. Ao fin e ao cabo, era como ter fe en que mañá poidese aparecer comida e deixáramos todos de ter fame, non? Entón é unha lenda pois moi bonita. Tamén, que pasa? Como dicíamos antes, da mesma maneira que a cova ten dentro a historia da vecha anterior, esta garza vivía nunha cova. Vivían ela e o brión. O brión era un paxaro, ela era garza, entón como parella vivían nesta cova. E anualmente se fai unha festa tradicional e todos subimos a esta cova e ali se fai unha representación, un fai de garza e outro fai de brión, e nós chegamos ali con nosa cámara, que era unha cámara, isto todo moi rudimentario. A cámara era que eu lle pedira a miña tía. A cámara de fotos lle pediramos a un amigo de aquí da escola. Pero que pasa? Que estábamos cargados de enerxía, entón íbamos onde fixera falta, porque tamén tedes que imaginarnos a Iago e a min polo monte, co fouciño, buscando pedras para poder facerlle a foto e poder logo dicir exactamente onde estaba esa pedra e catalogala. Vale? E tamén foi moi interesante que alguén nos dicía que había un vídeo de Vincios nos anos 30 que tiñamos que buscalo porque alguén tiña un vídeo de como era Vincios nos anos 30. Entón resulta que quen tiña aquilo era o Cegai. Foi un documental que se fixo con diñeiro de emigrados en Argentina. Alguén viu, bueno, está por aí o nome, non me recordo de quen foi, pero bueno, viu unha persona, foi encargada de, durante todo un verán, retratar todas as festas que se daban na zona do Valmiñor. Entón, o que fixemos foi pornos en contacto co Centro Galego de Artes da Imaxe, dicirlle para que era, o único que nos dixeron é que tiña que aparecer o logo e que podíamos facer con eles o que quixéramos. Acompañados dese vídeo, o que fixemos foi gravar a 3 veciños que nos contaban como vivían eles esas festas naqueles tempos, porque dicen que cambiou moito, non? Pois, entón, aquí, neste apartado, encontramos o vídeo, encontramos a xeolocalización, encontramos os audios de 2 veciños.
E por último, non? Sí. A ver si me sale. E por último, bueno, os momentos dos que máis disfrutamos, sen dúbida, foi dos de falar coa xente, o sea que, por último, vamos vos deixar con un dos vídeos que nos parece dos máis bonitos. Fortes, por favor. Era aquí. Ai, compartir. Que sí. Ya está. Fala rápido, pero eu creo que dedes entender. Sí. Un comentario. Podo facer un comentario? Hombre, por favor. E se vos queredes facer comentarios, tamén. Isto sempre me recorda, claro, porque sempre estás falando de un señor maior, parece unha cousa como moi anticuada, pero isto que vai a falar, podemos leválo a contemporaneidade, non sei se coñecedes esas batallas de gallos, entre dous rapeiros que están aí, tal. Pois a mí se me recorda moitísimo a iso. O sea, se isto patrocinara Red Bull, lo petaba. Ahora escoitad. Despois imos con monte, claro, o que vai pasar sempre... O sea, pasar o tema, un tiro monte tira. Entón, chamábamos nosotros ali, por daqui da parte de aquí, daqui da torre, de Rocha, por aí, por os arreglos. Entón, somos desafiados uns aos outros. Empezamos ese giro. Normal, porque digamos unha verdade, a parte de que se me ordará. Nos da cá e ordará, somos tantos unha voz. Non matamos o carneiro que os cornos unha voz. Lo que dice Iago. Cada que vai te calado, cada que vai te queimado. Por eso es o noso corpo cando fosa morirá. E nos contestamos a Deus. Cada que vai te calando, cada que tu currochú, vai a falar de peipo o burato do cu. Toda a serie de pasada, toda a semana pasada, todo de cachondeo. A pasar, ¿verdad? Era o divertimento era a falta de efecto de taco. No, pero entón, eu quero falar na verdade que se non pasou a xa lote. E bueno, claro que regalar eu non pero regalar máis grande me daban a mí. Non me miraban a platea ante mí. De verdade que sí, pasábase eran, bueno, 50.000 de historias nese monte, non digo. Bueno, se falara ao monte. Se falara ao monte. Igual vos contaba algo do que hoxe contamos nos aquí. Nada máis. Moitas gracias. A preguntas ahora, Bueno, e os créditos. Vaya, sé que nos denuncien ou algo. Cubillo, por favor. Ya que estamos en familia. ¿Qué comité? ¿Esto se escucha? Bueno, me da igual. No. Sí. Bueno, me da igual. A ver, una página web yo la veo muy bien para nosotros los contemporáneos, por llamarnos así, disculpadme la expresión. Pero yo qué sé, la gente del pueblo, por ejemplo, al principio decía que rondaban sobre los 60 años o algo así. ¿Cómo se manejan ellos con esto? O sea, ¿cómo lo ven? Esto me lo sé. ¿Sí? Esto me lo sé. ¿Ya te lo han hecho? ¿Qué? ¿Ya te lo han hecho? Sí. Joder. O me la pensé yo antes. É que realmente esta web, o sea, é para todo o mundo, evidentemente, porque está na rede, pero o que máis lle interesa a xente nova que non é consciente do que existe aí, porque unha persoa de 60 anos Xa o sabes. coñece ese monte perfectamente. O sea, todos esos camiños non lle fai falta que lle poña un punto, isto se chamaba non sei que, porque se sabe que se chamaba non sei que, porque el pasou 50 veces por ese camiño. Coñece a todas as lendas, porque forma parte do seu... No, eso ya me lo imaginaba, pero me refiero. Por eso. Si se lo muestras a alguien de 60 años, lo entiende, porque si queréis... Tengo una respuesta. Sí. ¿Tú conoces a Jimena? Sí, Jimena de la escuela. Pues... ¿Sí? ¿No? Bueno, igual es un poco... Sí. Bueno. Pues esta chica resulta que fue un día casada de su abuelo y se lo enseñó. Y le puso la historia que hay de unos canteros, ahí los grabamos y ellos contaban cómo trabajaban, y resulta que esos canteros hacían referencia a un chaval que había emigrado. Pues el abuelo le dijo, sabes que son eu, ese rapazo que están a falar?
Y se emocionó de una manera, o sea, que os podéis imaginar, porque realmente saber cuántos años hacía que ya no sé, estaban juntos de cuando eran pequeños, iban para el monte con los, bueno, A picar pedra. a picar pedra. Pero entonces, claro que lo entienden. No van a llegar solos, va a tener que estar la nieta Claro. dándole al play. Y ahí está. Y ahí está, Esa ¿entiendes? cuestión. Es evidente que uno solo no va a llegar, pero es que ya se lo sabe. Lo que pasa es que nosotros tenemos como la conciencia de que todo eso tiene que quedarse ahí, porque Tiene que si no calar. se va a desaparecer. Gracias. De nada. Alguna pregunta máis? Isto é un éxito, 2 preguntas. Mira, sabedes de outras experiencias parecidas aquí en Galicia de tomarse o pro común, non, do monte dun xeito tan innovador, non, como estades a facer vos? A ver, sí, se supone que este es como el ejemplo más referente, pero sí, cada vez más. ¿Sabes por qué? Porque ese viejo sistema de plantar eucalipto y vender eucalipto y plantar eucalipto y vender eucalipto ya no funciona, eso ya no es rentable, ya no te permite volver a invertir porque cada vez vale menos. Entonces, el que esté un poco espabilado se dará cuenta de que o invierte de otra manera o el monte le dejará de ser productivo. Entonces sí que todo el mundo ahora tiene en mente que hay que encaminarse hacia lo multifuncional. O que dicías ti de un proxecto de divulgación, a mí me parece interesante citar o proxecto de Montenoso, que intenta visibilizar o mundo dos comuns relacionados co monte. É un proxecto moi contemporáneo que fala de unha perspectiva sociolóxica e política, pero que intenta mostrar tamén o que son os montes para a sociedade contemporánea. Non é unha cousa só de estar aí na comisión persoa de 60 anos, senón que implica toda a sociedade. Podes invitar, que son moi bons. Eu quería facer Tres. unha pregunta. No, sobre todo a nivel de organización. Un pouco a organización dos montes comunais é algo máis ou menos que se coñece sobre todo a xente que está máis involucrada ou demais, pero ata que punto, é dicir, porque fixemos un obradoiro aquí na Coruña con Fran do Montenoso, da posibilidade de esa organización extrapolala a lugares da cidade, non? Por exemplo, como a recuperación do antigo prisión provincial, utilizar unha maneira de organización como é o dos montes comunais, é dicir, a xente que está que vive ou que pode utilizar ese espacio, que se forme parte da xestión, da organización e demais. Ata que punto vos, que sodes comuneiros e que pertencedes a unha organización comunal, pensades que na cidade tamén se pode reproducir eso? É difícil esa pregunta, Esta non a tiñamos pactada. Hombre, pois son procesos, digamos, de cultura democrática, non? Unha cousa bastante xeral. Quero dicir tamén que ten que haber un certo activismo de base. Sí, e que veña de hai tempo, non? Quero dicir, a relación nosa co monte é de sempre. Entón é como que che sae natural formar parte del e decidir É del. teu, tens que reclamalo. Sí. Supoño que tamén unha parte de cidade se podería comportar. Se identificas como tú, sinteste parte dela. Se vas a quitar algo teu, pois, hostia, cabreaste. Non é o mesmo que digas que isto é da Xunta. A Xunta é un señor que vive aí na Xunta, ali en Santiago. Un señor que está ali, a Xunta. Entón, se consideras que a xente se identifique con algo e que faga seu, que se apropie simbólicamente, claro, é a maneira que vexo de que sinta que é propio e entón loite por ele. Alguna máis? Sí. A miña pregunta vai, un pouco, unha vez que fixeches todo este traballo de como de obter unha imaxe multifuncional do monte, do espacio natural e cultural desa zona, cal sería o seguinte paso? É dicir, como nós, a sociedade contemporánea, máis ou menos, da que estamos falando, e que lle dé un pouco as costas a todo isto, como podemos seguir, de algún xeito,
enriquecendo esa web con novas experiencias e tamén desde un punto de vista dun desenvolvemento máis sostible, non? Como nos podemos acercar, que tipo de accións deberíamos facer para acercarnos ao monte e recuperar un pouco esa idea de principios de século de antes, non? De que o monte está integrado na nosa vida tamén desde un punto de vista productivo, cultural e demais. Pois eu creo que é interesante saber que é un terreno de oportunidades, non? Dicía ao principio. E que seguramente en lugares como o de Vincios van a estar segurísimo, abertos a calquera persoa nova que entre cunha proposta. Porque así foi coa nosa página web. Nos tivemos que facer, creo que nos levou máis tempo, pensar como yo contábamos o que queríamos facer, pensar como se conta isto, porque non sabíamos nin que se iba a chamar cartografías sensibles, nin que iba a ter un logo que parecía que era un corazón, pero tamén era un marcador. Logo iso foi a asamblea e todos decidiron que sí, que querían apostar, non? Ao final é propor. Por exemplo, agora, que lles pasa? Que outro día estiveron un encontro de xente relacionados co mundo da enxeñería forestal e descubriron que hai un negocio moi bo na extracción da savia dos pinos, non? Resina. Da resina. Que lle pasa aos comuneiros? Pois iso, unha media de 50, 60, 70 anos, que dicen, vale, estupendo, pero como facemos? Como facemos para que iso entre dentro desa monte multifuncional de Vincios? Pois eles creen que houve unha persona nova que quere emprender facendo un uso sostenible desa resina deses piñeiros ou eles non van a poder, non? Entonces, creo que vai ser aí, creo que vai ser na innovación dos novos, que o vexan como un terreno de oportunidades, que queiran emprender nese entorno, creo que eso sería estupendo, como o caso dos de Resetea. Creo que van por aí. Entón, coñecer, saber, que todo iso está aí e o todo o valor que ten e que se podería sacar del. Centros comerciales, non. No alto ali. Pero incluso para nós facer esta web, quero dicir, foi o meu primeiro traballo, saliu do monte ao final. Acaba de tiro ao monte. E sí, foi o primeiro traballo que tiven como arquitecta. Arquitecta. Sí. Bueno, isto é un éxito histórico na escola de arquitectura. E como é a relación coa administración pública? Apoio, ignorancia? Ignorancia total. Quero dicir, ese momento en que viñeron os investigadores de 5 países a coñecer o monte foi como surrealista, porque ninguén lle dera valor, ninguén desas persoas que ti falas lle deu valor nunca a esa xestión que se está facendo ao monte. É evidente no momento en que che queren colocar uns eólicos encima, non? Entón, eles dicían que só polo feito de que recoñeceran o que se estaba facendo, para eles xa era increíble. Sobre todo que viñeran de 5 universidades de toda Europa e tal. Entón, nese sentido, pois, bueno, sí, a veces hai subvencións, pero, bueno, é para rir, porque parte da subvención, pois, estás obligado a por un cartel enorme onde poña que é unha subvención, entón aí se vai parte inteira así da subvención, as subvencións non miran máis alá, son como un principio, non? Como pasou, bueno, pois cos cogomelos, pero despois que se fai cos cogomelos? Bueno, xa se verá, non? Entón, no caso de Vincios, incluso últimamente, casi xa non se quere saber de subvencións, prefiren enfocalo de outra maneira, porque poden, igual hai outras que teñen recursos propios, igual hai outras que non poden e dependen só diso, non? Pero a relación coa administración é esa. Logo, agora temos a que se supón que vai ser a nova lei de montes, que non sei se estades un pouco ao tanto, onde ata agora, se un terreno está queimado, nos seguintes 10 anos non pode pasar nada, porque un terreno queimado non queremos que se especule con el. Bueno, pois se isto cambia, se a nova lei chega, hoxe isto é unha plantación de castiñeiros, mañán está queimado e automáticamente pasado mañán se pode recalificar. Quero dicir, é terrible. Imos para atrás. Esa é a relación que temos coa administración. Hola. Haciendo amigos. Ay, qué bonito. Qué gusto. A ver, perdón por si
me he perdido, ¿no? De un poco por el idioma. Pues perdona, pero si es así. no, me ha interesado Sí. muchísimo. Vale. O sea, esta manera, digamos, de cartografiar el recurso, o sea, la naturaleza, la actividad, o sea, el valor incluso de todo aquello que describíais, ¿no? Como de ese patrimonio que es material y que no, bueno, que en todo. Pero se me quedan como algunas cosas que me encantaría entender, Sí. que es, supongo, las 2.000 personas que viven, no Vale, son te lo todas explico. entre 50 y 70 años. Entiendo que hay gente joven también que vive ahí. Vale, te lo vuelvo a explicar, sí, te lo No, explico. no, pero solo por preguntar, el vínculo como de la vida que tengo ahí, Sí. o sea, ¿cómo es con relación a, ya sé, un centro comercial? No, pero comprar es necesario, ¿no? A desplazarse Sí, es sí. necesario. O sea, ¿cómo es el vínculo con los núcleos, digamos, de Vale. donde Vale. se toman todas estas cosas Vale. de servicios? Vamos a ver. Primero, los 2.000 habitantes somos todos los que vivimos en Vincios, ¿vale? Lo que pasa es que luego, por cada familia, solo una persona puede formar parte de la asamblea. Es ahí de donde sale la media de entre los 50 y 70 años. La persona de cada familia que va a formar parte de esa asamblea es la que ronda esa edad, ¿vale? Luego, El cabeza de familia. Que se llamaría. suele ser el cabeza de familia, ¿vale? Te digo así. Luego, estamos al lado de Vigo. Vigo es una ciudad mayor que Coruña, ¿no? Entonces estamos a 10 minutos en coche, por tanto tenemos todos los servicios y más que necesitemos. En la propia parroquia, pues hay la tienda de barrio, hay la panadería, está la farmacia, o sea, no te imagines que... No, para nada, no está en absoluto aislado. Lo que pasa es que eso es lo más interesante, que dentro de la conexión con Vigo, con el centro de Gondomar, de repente aparece todo este monte, que además es que funciona no solo para nosotros, realmente es un atractivo para todos los ayuntamientos de alrededor. No, Y perdone, pero es que comprendo perfectamente lo que tú preguntabas. O sea, sí, bueno, de que es replicable en un entorno urbano próximo. Es que sí, parece que sí. Claro. Pero bueno, con todo esto que dices, por eso veo que me he perdido de algunas. Muchas gracias. A ti. ¿Alguna más? Venga. Si no cerramos, ¿no? Si no hay preguntas, echamos. Pues muchas gracias. A vosotros. Adiós.